Bueno, chegamos xa á última das nosas entrevistas e queríamos deixar a unha moi especial polo ano no que estamos. Temos a Begoña Duro, que é da Asociación, a Agrupación Astronómica IO. Estamos en ano de eclipse, entón, bueno, é importante todo o que nos comentes. Temos con nós para entrevistarvos a Vera, ai, Dios mío, a Vera non, a Sara, a Claudia e a Cova. Así que, bueno, compañeiras, cando queirades podes preguntar e eu tamén faría unha preguntiña despois. Hola, boa tarde. Como vos chamades? Somos a Agrupación Astronómica Coruñesa IO. Sabes o que é IO? Sabes o que é IO? No, creo que non. Aclara. IO é un satélite de Xúpiter, un dos satélites galileanos que descubriu Galileo Galilei. Cal é o planeta ou obxeto celeste máis espectacular que podemos ver no noso telescopio? Bueno, hai moitas cousas espectaculares que se poden ver no ceo. Moitísimas. Chama moita atención os cometas. Hai pouquiño tivemos a visita dun. A min gustoume moito un obxeto de fora do sistema solar que pasou hai uns cantos anos, que se chamaba Oumuamua. Tiña un nombre moi raro. Era o primeiro obxeto que tiñamos coñecemento de que viña de fora do sistema solar, que pasou pola nosa beira cerquiña, a uns cuantos millóns de kilómetros. Que é o máis extraño ou misterioso que viste mirando o ceo? Mira, o máis extraño e misterioso eu creo que é mirar todo o ceo de noite, sentaste nunha hamaca e intentas contar as estrelas que estás vendo. Si tes un ceo moi oscuro, cando vayas pola 3000 e pico, vaste cansar. Ou seña, imagínate pensar que hai miles de millóns de estrelas no universo. A min dicíanme de pequeno que como contara estrelas salíanme espullas nas mans. Sí, tamén. É típico, é típico. É certo que as luces da cidade que non deixan ver o universo? A donde hai que ir para ver ben as estrelas? A ver, o máis importante para ver estrelas é que o ceo este escuro. Un ceo oscuro haino donde non hai habitantes, porque non hai casas, non hai luces, non hai industrias. Entón, é difícil, porque hoxe en día moitas zonas do planeta están habitadas. Entón, é moi difícil. Aquí, concretamente na Coruña, é difícil, porque temos moitas luces. Nós, sabedes a onde temos que ir para cando queremos facer observacións? Temos que ir hasta Guitiriz, que está en Lugo. É un ceo relativamente aceptable, pero aínda así, aínda se ve a contaminación luminosa da Coruña desde Guitiriz e a contaminación luminosa dun sitio que queda moi cerquiña, que é o cárcere de Teixeiro, que ese non pode apagar as luces. Entón, fixademos, son casi 60 kilómetros que temos que desplazarnos. Aquí na Coruña, pois podes ir ao Monte Xalo, por exemplo, vas ao lado que está contra Coruña, e por ali, máis ou menos, pero é moi difícil. Ser astrónomo na Coruña é complicado. Se vos acompañara esta noite a ver as estrelas, que material e roupa debo levar? Mira, de noite, aínda que estamos xa cara ao verán, fai frío, baixa a temperatura. Entón, nos recomendamos vir abrigados, claro, non tanto como no inverno, pero hai que vir abrigados, non podes vir como vas á playa, non podes vir de chanclas, nin de manga corta, tes que vir ben vestido, cunha cazadora gordiña, e agradecese moito cando algún compañeiro trai un termo de café quente. Que lle dirías a unha nena ou neño
ou neno da miña idade que quixera comenzar a admirar o ceo desde a súa xanela? Bueno, eu lle diría que non o deixe, que se faga socio de algunha agrupación astronómica, a miña ou outra, que hai máis, aquí en Galicia somos varias, e lle diría que empezara a ler lecturas adaptadas á vosa idade, que hai moi bonitas, e sobre todo que se collera un planisferio celeste e se puxera co planisfero a intentar identificar algunha das constelacións máis famosas. Coñecedes algún nome de algunha constelación? Seguro que sí. A ver, se vos digo Osa, Mayor. ves? Bueno, pues aí tedes unha constelación que é moi importante porque nos sirve para orientarnos. A partir desa constelación chegamos a unha estrela moi importante. É unha estrela moi normaliña, pero para o hemisferio norte é moi importante, que é a estrela polar, exacto. E a estrela polar sempre, de momento apunta ao norte. Entón, cando ti estás mirando para a estrela polar, sempre estás mirando cara ao norte e nos sirve para orientarnos. Non podemos despedir esta conexión sen preguntar polo eclipse total que imos vivir o 12 de agosto. Estades preparando actividades especiais para o gran día? Mira, levamos, eu creo que desde... Hai xente na agrupación que leva toda a vida esperando este momento. Eu concretamente entrei na agrupación hai 10 anos e levo 10 anos esperando este momento. Tende en conta que hai máis dun século que non se produce un eclipse total de sol na Coruña. O último foi no ano 1905, aquí nesta cidade. E non vai haber outro hasta dentro de máis de 100 anos. Que raro que non fose no 1906, que todo o Coruña sale en 1906. Ou seña que vai ser unha ocasión única na vosa vida, que na vosa cidade, aquí en Culleredo, en Arteixo, na zona de Corme, de Laxe, hasta aí. Vai durante 1 minuto e 23 segundos vaise facer case de noite. Vai haber unha luz como se houbera un apagón e durante 1 minuto e 23 segundos vas poder mirar o sol sen gafas de eclipse. Quero insistir moito en que para ver o eclipse de sol tedes que levar métodos seguros, que son unhas gafas de eclipse que teñen filtro solar e só valen para ver o sol. Si que ver o teu veciño non podes miralo con esas gafas porque vas a ver todo negro. Ou se non tes que facer métodos indirectos, como por exemplo o que estivemos nos facendo na carpa, trouxemos 500 cartulinas